Bo día. O motivo da convocatoria desta rolda de prensa é facer unha valoración, facer unha análise dunha situación que se veu dando esta semana en Compostela, que é a conculcación de dereitos fundamentais da cidadanía desta cidade, en concreto para os sectores da cidadanía desta cidade que non concordan co gasto de diñeiro público na visita do líder religioso do catolicismo a Compostela, e que é unha situación que onde deu un salto cualitativo coa prohibición da manifestación convocada ás 8:30 da tarde e coa posterior violencia que exerceu a policía contra a cidadanía de Compostela. Os antecedentes, digamos, por aclarar, xa veñen do martes. O martes unha trintena de persoas foi identificada durante a celebración dunha concentración, foi rodeada previamente, digamos, polos agentes policiais que foron identificados sen ningún tipo de justificación. Posteriormente, a delegación do goberno, posteriormente non, previamente, cando se solicita o permiso a delegación do goberno na Galiza, denega ese permiso sen ningún tipo de justificación, amparándose en que foi entregado fora de prazo, cando iso é falso, efectivamente falso. Cando eles están obrigados por lei a dar justificación para esa denegación. Ante isto, as entidades convocantes o que fan é presentar un procedimento tutelar sobre direitos fundamentais diante do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, un procedimento que está despistado, digamos que en algún momento do proceso foi despistado e que non foi resolto por ese tribunal, que debería telo resolto con rapidez, porque é un proceso, segundo os xuristas, bastante rápido. De feito, ainda a día de hoxe, a posteriori de que a movilización fose impedida e de que a cidadanía fose agredida, pois os abogados están á espera de participar nunha vista que podería, en días próximos, determinar que a manifestación que onde foi impedida era legal. Xa indo de onte houve unha conculcación clara do direito á manifestación nesta cidade, sen ningún tipo de justificación, como xa expliquei. Posteriormente, unha limitación, como mínimo, do dereito de libre circulación, cando se impediu a xente, logo dunha hora, e xa coa manifestación desconvocada, circular polas rúas de Compostela, e posteriormente foi xa aparecida a luz pública, a carga policial, unha carga na que non houve advertencia previa, foi indiscriminada contra toda a xente que se atopaba na avenida de Figueroa naquela altura, e que despois se estendeu ao resto da cidade, de tal xeito que a violencia policial atinxiu a boa parte do casco vello. Cando a isto tamén houve unha limitación, unha agresión a informadores que estaban a exercer o seu labor, dous cámaras de medios, un medio galego e outro un medio estatal, foron iso tamén impedidos de traballar polos corpos policiais. Houve incluso actuacións bastante pouco profesionais, como apostarse, que foi o que fixeron os antidisturbios, á porta dun bar da zona vella e agredir repetidamente a quen entraba ou saía do local. Ante todo isto, o que cabe por parte da plataforma e que se está a valorar é a presentación dunha denuncia contra o delegado do goberno, contra Antón Louro, por vulneración de direitos fundamentais e por agresión a unha chea de cidadáns composteláns na noite de onte. Son máis. Pasolle a palabra a África. Eu creo que o que quería decir é que o Papa, o xefe religioso, pode vir, pero que paguen os católicos. É dicir, nós non temos que pagar con os impostos todo o gasto que supón a vida do Papa. Por exemplo, os 6.000 policías que pagamos nós, aos helicópteros que andan por aí adiante, é dicir,
toda a publicidade que está nas marquesinas dos autobuses e todo o demais. Entón, os católicos que o traigan ao seu Papa e aparte que o traian fora da cidade, porque isto que supón que estamos en unha cidade sitiada, é dicir, mañán eu teño entendido que non podemos entrar e sair do casco vello, entrar no casco vello a xente que non vivimos aquí. Entón, bueno, quería decir eso que non entenderei. Se hai alguna pregunta? ¿Queréis hacer alguna pregunta? Esto es más para una audiencia internacional. ¿Cómo se describirían ustedes como grupo, básicamente? ¿Cómo se llaman? ¿Y cuál es básicamente el punto de su protesta? Eu espero unha plataforma que se convoca ad hoc para esta situación excepcional, que é unha situación excepcional para nós, como é a toma da cidade por parte dos corpos policiais e da xerarquía católica, e que recolle boa parte de todo o movimento que nesta cidade, incluso nun país, pois ten algo a dicir este respecto. Recolle colectivos pola defensa das liberdades sexuais, colectivos pola laicidade, en xeral, pois, os colectivos da esquerda que están en contra deste malgasto de fondos públicos nesta visita. Bueno, iso é un colectivo heteroxéneo. Gracias.